Se te pos... Se vai Mabel... Quen vai primeiro? Entón, se te pos aquí, xa che deixo eu despois. Vámonos pasando. Vámonos pasando para lá. E se xa vides vos vindo para aquí, eu pasome despois cando... Primeiro ven, despois a quen? Vale, falo eu despois. Pois eu. Como? A ver, como queredes? Que? O programa como está? Ti, Mabel, aquí, ti despois, Vale, pois xa está. Isto é eu. Vas a utilizar isto? Non, se me quedo aquí non me fai falta. Me fai falta o rápido. Igual que tu xa o meu pincho aí, para non olvidarme. Querlo... Sí, porque levo a vida inteira. Saco deste, non pasa nada. Veña. Chao. A dirección do parque. A dirección do parque. Vale, boas tardes. No parque de San Boas tardes a todos. San Clemente. Sí. O máis cerca. Vale. Empezo de novo, boas tardes a todos, xa son as 7:20 e temos ata as 8:15. Ou seja que casi non temos tempo. Pero hai un pouco de tempo. Entón, a min invitáronme de moderador. Realmente, o meu papel de moderador seguramente non o fago moi ben. Mais que moderador, eu resulto casi sempre animador, como a moita da xente que pasou por aquí ou como a outra moita xente que anda polo país adiante, loitando contra a depresión do país e das nosas xentes. A depresión está relacionada, creo que, co afecto. Todo o que estou facendo agora é realmente improvisar. Ben, cando me dicían o de eso, que me invitou a profesora Rosario Álvarez a organizar, coordinar con ela a mesa, pois eso, o papel que me deu era moderador. Entón, o que dicía antes, que non son realmente unha persoa que modere, ao contrario. Normalmente intento darlle reprisa ás cousas. E as miñas clases son moito así. O que fixen para isto casi era como unha clase, porque non sabería casi facelo de outra maneira. Antes falou Brais de que os adolescentes ou os galegos, creo que en xeral, tiñan como 3 tipos de vergonzas. Vas falar de que? Vas falar de que? Sí, pero quero dicir... Pero creo que me escoita todo mundo, non? Escoitades atrás? Sí? Vale. Vale. Bueno. Se queréis... Bueno, poderíamos sentar, pero... Tiño pensado sentarme, pero é que non me vou sentar polo da improvisación. Hai dúas formas na vida, unha planealo todo e outra todo ao contrario, a improvisación. Se despois queredes ler o PowerPoint, que son nada menos que 50 diapositivas, pois podédelo facer. Aí explícase, terá un pouco de coherencia e sentido todo o que se me ocorra agora, non? Entón, poida que isto resulte eso, como me dixeron agora, anticomunicativo. Porque, bueno, de comunicativo, comunidade, todo eso realmente significa casi compartir cos demais algo, non? Entón, sí, eu intentarei eso, cinguirme un pouco, coller un pouco do que eu tiña pensado, porque non teño moitas oportunidades tampouco de dirixirme a tanta xente e a tanta xente que está de alguma maneira tamén vinculada afectivamente a min, porque eu tamén fun un pouco como a moitos de vós. No fondo, na universidade sigo facendo casi ese tipo de papel que facedes vos, que me soou tanto aquí, cando vin os outros intervenientes, que como se dice.
aos outros participantes. Vale, creo que, o sea, de todo o que falamos entre Charo e máis eu, creo que o título é o máis interesante. E sobre isto creo que sí que deberíades todos intentar reflexionar. Eu intentei non facer. Xa vos digo, o que non dea tempo aquí, porque quero deixarlles os expertos aquí o seu tempo, pois, eso, se os soben no Consello, pois poderedelo consultar. Campañas en busca de afecto é o que a publicidade e as relacións públicas na que os que van intervir son expertos poden facer polo galego. Realmente foi a miña maneira de sair do apuro para, como sempre, outra vez, deixar que outros fagan o traballo. Como, sí, pero eu, no fondo, son bastante cumpridor. E podemos dicir que está aí o que fixen o traballo. Entón, vindo ao conto, vindo ao título, que creo que é publicitario, é un bo título, ten varias cousas. Primeiro ten o de campañas. Entón, campañas, cando queirades ler boas definicións, pódense ler en inglés ou en galego, no da Real Academia Galega. Pero a min xa me gusta moito máis a The War Reference do inglés, porque que é o que di? Unha serie de operacións militares para un propósito específico, especialmente como parte dunha guerra. Esa é a primeira. A primeira. E aquí, campaña, actividade programada que se realiza cun fin determinado. Esas son as metáforas que se usan e o tipo de sociedade que hai un pouco por detrás. Ben, pois, nada, a historia de combinar unha campaña que, bueno, forma parte da linguaxe publicitaria, pero herdada da linguaxe militar, parece que, en principio, combina dunha maneira un pouco rara, cando se mestura con algo que é afecto. Porque o afecto, puxen aí, non sabía exactamente como poñerlo, pero puxen filosófico, académico, retórico. Se vos fixades, non usei cariño, ou amor, ou que outras cousas, estima, que son moi populares, desto que casi yo podes dicir a calquera. Sin embargo, en filosofía e en psicología do que se fala é de afecto. E iso sí que é un concepto. Ben, eu non son nin psicólogo, teño algo de filósofo, ainda que sexa de andar pola casa, teño un título tamén, pero o que sigo sendo é un pouco que estudei. E aí en afecto, como moitos dos que están aquí veñen da filoloxía, está o que é a palabra en sí, como se relaciona con outras. Realmente hai como unha preposición e un verbo. E o verbo é moi interesante, porque é o verbo facer. É o verbo facer con un prefixo que é facer para o afecto. Entón, poderíamos seguir vendo con que palabra se relaciona e con todas as palabras que aparecen no dicionario da Real Academia Galega, poderíamos ir aí e veríamos moitas cousas interesantes, pero como non hai tempo, pois imos pasar. Isto volve a ser moi neutro, cada unha das disposicións de ánimo ou dos sentimentos, que aquí sí que vai outra vez o que non é o máis normal, porque o máis normal, cando oímos falar de afecto, xa non é casi o terminolóxico, senón o que está máis próximo, que aparece de segundo, o sentimento ese que dicía antes, de cariño e de simpatía. Aquí está explicado un pouco o que acabo de dicir. Despois, como a publicidade ten que ver coa retórica, pois hai que ir ver a Quintiliano e como relaciona o afecto, por que falaba Quintiliano de afecto. Esta é a miña definición, despois de mirar non sei cantos dicionarios, intentar relacionalo, un estado de mente, a inclinación da alma, que nos diríamos aos escolásticos, a disposición do ánimo, o sentimento producido en alguén por influencia de algo, e agora aquí empeza o pathos, o patético. O pathos, entre paréntesis reformulado, emocións, paixóns, compromiso co corazón, e o ethos, o carácter, hábito, costumes, valores fundamentais, e todo iso, o sea, pódese ler nesa traducción miña, segundo recibimos dos antigos, hai dous tipos de emocións. A unha, os gregos chámana pathos, e nos traducímola correctamente, no latín, e de maneira apropiada, por afecto. A outra, denomínana ethos, nome do que eu penso que carece a lingua latina. Fálase dela como de costumes,
a esa parte da filosofía, e esa parte da filosofía ética é a denominada moral. Entón, xa vedes os dous tipos de emocións que se manexaban cando se quería ensinar retórica para os estudantes, para os fillos das clases que podían estudar e que necesitaban a lingua para o que querían facer. Ben, hai un montón de estudos e imos saltar aquí. A palabra clave aquí había que buscala aquí, que é o que estudan os meus colegas na facultade, e a palabra é, porque hai un montón de cousas. A tentativa deste estudio é focarse sobre unha das varias dimensións que subxacen a variable. O sentimento, e aquí é outra reformulación. Warm. Foi unha das primeiras palabras que aprendín ao chegar a Inglaterra. It's very warm in here. Que cando entras nunha casa estás tan agustiño. Esa é. No galego había unha que non se usa moito, que era como a auga, eso, o de ser morno, a mornura, ou a quentura, ou a calidez, cando xa pasamos o cultismo. Ben, pois todo iso é o que estudan en publicidade, en relacións públicas. Ben, a quen teño que presentar agora é o de que podería ir isto en principio, e creo que eu sei con 4 diapositivas deixo. Se interesa algo, creo que ao final, o sea, teño como 2 spots que podo poñer aquí, que serían o máis interesante para acabar, se cadra, as 50 que veñen a continuación podémolas deixar. Pero cando pensei que era o que eu podía dicir desde o meu papel de profesor de linguaxe publicitaria e de lingua para comunicación audiovisual, pois dixen, ben, o que lles mando facer aos meus alumnos, vou investigar isto. De que maneira as campañas teñen que ver con iso, con transmitir afecto. Como conseguir que outra xente, como conseguir chegar a outra xente. Ben, entón, sería realmente unha investigación? Sí, foi o que intentei facer nesas 50 páxinas. Hai unhas cantas cousas que sí que merecerían a pena. Pero, como dixen, creo que os meus colegas, Abel Míguez, José Manuel Bamonde e Olaya Rodil, poden o facer moi ben. Están todos relacionados coa miña facultade. Para mí será un placer escoitalos, porque nunca os escoitei públicamente, salvo a Olaya na defensa do seu proxecto fin de carreira, que ia sobre a publicidade e a normalización. Na diapositiva esta, a xente que queira, ademais está nos papéis que entregaron, están o currículo de todos eles, entón tampouco vou dicir nada máis. Están relacionados coa publicidade, coas relacións públicas, coa publicidade, a única que se separa un pouco do grupo, pero formada na nosa facultade, é Olaya Rodil, que traballa en Sermos Galiza. Traballa de xornalista. Esperemos que mañá saia algo sobre o evento, porque hoxe non saiu nada. Ben, vale. Pois, bueno, poderíamos seguir, que son as cousas estas, o cognitivo, o afectivo e o comportamental. Deixo isto xa só así como marco, que se podería interpretar as relacións entre estes 3 termos de moitas maneiras diferentes. Isto sería repasar, seguro, que algunhas das cousas que se fixeron aquí, que están sacadas todas do Instituto Galego de Estatística. Entón, o que fun ver foron as cousas que a mí me interesaban, cales eran os datos para min relevantes, como seleccionas ti o que é significativo, o que di algo e o que realmente non di nada. Entón, están aí as que me pareceron das que se podería falar e que habería que relacionar se quixéramos facer publicidade, o da alfabetización en galego, bueno, moitas outras cousas. Ten das clases en galego en Galicia, o que se fala co anterior, cos comerciantes. Só seleccionei 2003, foi sempre así, 2003, 2008, 2013, porque é interesante ver en perspectiva as cousas, ver para onde vamos. Se é que nos diriximos a algo, incluso co afecto, temos que saber para onde. En galego sempre 43 no 2003, en galego sempre 36, no 2013 28,70. Isto sí que aquí hai algo que non funciona, chamémoslle depresión, desafecto, e iso é o que hai que ver se queremos solucionalo. Saquei só unhas cantas cousas aí, poderíamos pasar
Isto é do que vai falar Mabel, que é a que vai actuar en primeiro lugar. Publicidade e relacións públicas no ámbito institucional. Vai nos falar da presenza da web nas redes, por lo menos eso foi o que falamos, cando tivemos unha reunión para organizar isto, das campañas de normalización, como se promove o galego desde as institucións. Eu teño o meu parecer sobre iso, é o que realmente desenvolvo despois, pero cedo a palabra a Mabel, despois ao final, se queda algo de tempo iso, pois podemos seguir, se non hai preguntas, podemos seguir con eso. Mabel, tes a palabra. Mira, voulle facer un favor ao streaming e voume sentar, porque o de andar por aí de pé, pa a cámara fixa non vai a ser moi bo. Oídesme ben atrás? Sí. Vale, pois a ver se atopo o meu que debe andar por aquí. Bueno. Ben, cando me propuxeron participar hoxe aquí, eu en principio pensei nunha mesa redonda, nunha cuestión máis así, de colaboración, digamos, de interacción, pero logo dixeronme, tens que traer un texto completo. Entón, acabo de deixar aí no ordenador o texto completo para os que o queiran consultar. Entón, o ter que facer xa un texto completo, dixen, bueno, imos analizar algo. Propúxenme ver que están facendo nos últimos anos as institucións máis relevantes a nivel galego en pro da dinamización e da normalización dende unha perspectiva comunicativa, claro. Estive mirando a Xunta de Galicia, as 4 deputacións provinciais e os concellos das 7 poboacións máis numerosas. Ao final acabei me fixando en 2 aspectos, porque foi os que me permitiu a realidade para fixarme neles, que por unha parte son a presenza no mundo online destes organismos, a presenza en webs e a presenza en redes sociais, desde unha perspectiva do galego, obviamente, da utilización do galego, e tamén, concretamente, a presenza dos servizos de normalización lingüística de cada unha destas institucións neses soportes, e, nun segundo lugar, as campañas de comunicación publicitarias, se as houbera, que non, ou comunicación e dinamización que están presentes na web. Por que me centro neste momento no ámbito web? Bueno, porque estes son os datos do Instituto Galego de Estadística para o ano 2013, de poboación usuaria de Internet en Galicia, un 61% dos galegos empregan Internet. E se nos imos a esas franxas de idade nas que temos un maior problema de utilización da lingua, pois estas cifras incrementanse moito. 80% entre os 5 e os 19 anos, case todas as persoas de entre 20 e 29 anos utilizan Internet e unhas cifras tamén moi altas entre os 30 e os 39. Por lo tanto, parece que ese é un vehículo de transmisión axeitado para comunicarnos con esta parte da poboación. Hai outro dato que dan tamén de 2014, a mí parece un pouco exagerado, pero se dan será por algo, que fala dun 66% dentro desas persoas que utilizan Internet que en algún momento fan algún trámite ou buscan algunha información nas administracións públicas, o que quere decir que contactan con estas webs ou con estes soportes. Centrándonos no primeiro aspecto, bueno, hoxe por hoxe sí que podemos dicir que todas as administracións grandes teñen as súas páxinas web en galego, a maioría delas en galego e castelán. Creo que o Concello de Pontevedra me parece que só ten en galego, o de Santiago ten en galego en castelán e ademais ten en inglés, pois por razóns obvias, porque ten un perfil de público un tanto diferente polo tema do Camiño de Santiago, e todas empregan o galego de xeito habitual. O que xa non é igual en todas as administracións é a presenza que ten o Servizo de Normalización Lingüística, que sería a pantalla na que se visibilizan máis as accións que se fan. Aquí temos algúns casos de algúns organismos nos que non hai unha presenza web deste servizo de normalización, simplemente se menciona a súa existencia ou se dá algún dato moi básico, pero non hai ningunha información adicional. Temos outros casos nos que si teñen un pequeno espacio na páxina web institucional, pois un apartado no que nos din Servizo de Normalización Lingüística ou como se chame en cada caso, que hai algunhas diferencias. Pois ofrecemos estas cuestións e temos estes recursos. Algo de información. E logo están os casos máis elaborados nos que o Servizo de Normalización Lingüística dispón dun gran espazo propio. Ben sexa nunha web independiente ou ben sexa nunha web incluída na institucional, pero con características independentes tamén. Falamos neste caso da Xunta de Galicia, do Concello de Vigo, do Concello de Pontevedra e do Concello de Ferrol.
E, bueno, o caso máis palpable, obviamente, supoño que xa falaría desde el ao longo da xornada de hoxe ou de onte, é o portal da lingua galega que ven de poñer en marcha a Xunta de Galicia. Isto, desde mediados de setembro, me parece que está, se me corrixe alguén por aí se me equivoco. Hai que dicir que ata este momento, en realidade, a Xunta de Galicia tiña unha carencia importante neste sentido, porque cando calquera usuario accedía á páxina web se tiña algún tipo de intención de buscar cousas relacionadas coa normalización, imaginemos, por exemplo, dentro do ámbito da docencia, os mestres de ensino primario, secundario, etc., non tiñan máis que un apartado bastante desorganizado, con campañas moi antigas. Era unha necesidade moi patente este portal da lingua galega. Como xa digo, leva escasamente un mes funcionando, ten un deseño bastante interesante, é dicir, é unha web nova, adaptada aos novos tempos, cun deseño a base de infografías que é moi habitual na comunicación neste momento, adaptable a todo tipo de soportes, porque seguramente a máis de un vos pasou algunha vez de querer acceder desde o móvil ou desde unha tablet a unha web e que non se vexa ben. Entón, as webs hoxe teñen que estar adaptadas a todo este tipo de soportes. Esta, o portal da lingua galega, sí que o está, non? E ten a información organizada nestas seccións fundamentais, coñecelo, aprendelo, promovelo, investigalo, proxectalo ao exterior, a parte da actualidade, convocatorias, axenda, etc. A verdade, a mí pareceme moi boa noticia este portal, porque a parte actúa como un repositorio moi importante de todas as iniciativas que se van levando a cabo. Falaban antes do Galego Campa e da creación dun repositorio con todos os elementos para que estean a disposición da xente. É unha forma de aglutinar toda a información, xa non só para o usuario xeral, senón para calquera outro que poida ter interés en aproveitar eses recursos e empregalos á súa vez. No caso do Concello de Vigo, temos tamén un espacio similar, que xa leva máis tempo funcionando, que é Vigo en Galego. Tamén está separado da web do Concello de Vigo, vedes que ten aquí na URL SNL, é dicir, non depende da web principal, e funciona un pouquiño como portal da Xunta, pero dunha maneira máis limitada, obviamente, porque a cantidade de recursos que incorpora é menor, pero tamén recolle todos os programas que se foron facendo nos últimos anos, legislación, ten un apartado que trata de fomentar a interactividade a través da resposta a dúbidas que calquera usuario poida ter relacionadas coa lingua galega. Ti envías a consulta, envíanche a resposta no momento en que poidan, e ten unha biblioteca tamén de recursos, galería fotográfica, etc. O caso do Concello de Pontevedra ten un apartado dentro da propia web institucional que non é do servizo de normalización, é dicir, non é un apartado que promova o servicio, que dé os datos do servizo, senón que é un apartado do programa que eles teñen en relación coa lingua galega, que é a lingua latexa. De acordo? Entón, é máis limitado que as outras dúas iniciativas porque non incorpora cousas fora do programa, pero non está nada mal, e plasma todos os distintos públicos ou sectores nos que teñen iniciativas: mocidade, deporte, sociedade, empresa, familia. De acordo? E o último caso, no que o Servicio de Normalización ten un espacio propio, é o de Ferrol con Lingua, que ten un problema, que é a falta de actualización. É dicir, na web é un problema moi grave, porque ti non podes utilizar unha ferramenta destas características e despois non actualizala. Para iso case é mellor non estar. Non, é certo, é dicir, isto é unha cuestión moi delicada, porque moitas veces os organismos, as institucións, poñen en marcha iniciativas con toda a súa boa vontade e logo atopamos as limitacións de persoal, de recursos económicos para poder xestionalas axeitadamente. Entón, aquí temos o problema de enlaces que non funcionan, que non se levan a ninguna parte, e información algo atrasada, pero realmente é un espazo que se podería retomar e que se podería adaptar para dar cabida a todas as iniciativas de dinamización e comunicativas que se desenvolvan desde o Concello. En canto ás redes sociais, que serían a outra pata da comunicación no ámbito online, non todos os organismos analizados teñen presenza en redes sociais, vedes que faltan algúns, pero, varios deles, sí. Todos os que teñen presenza están en Facebook e en Twitter, que son as redes máis habituais, de acordo? No caso do Concello da Coruña, do Concello de Ourense, do de Santiago, teñen presenza únicamente nesas redes. O de Santiago de Compostela, non sei se hai alguén por aquí, do Concello de Santiago, non é unha conta de Facebook e de Twitter do propio Concello, senón que é do teléfono 010 da atención ao cidadán, pero ao final está xestionada polo Concello e colgan novas relativas ao Concello. Estas redes xestionanse en galego todas elas.
No caso do Concello de Lugo, Deputación de Pontevedra, Xunta de Galicia, incorporan, ademais, a canle de vídeos, YouTube, tamén empregan o galego nas identificacións, aínda que, claro, é moi limitado, obviamente, porque os vídeos que se colgan sí que poden estar en galego ou en castelán. Querías comentar algo por aí? Non. Eu se algún se lle ocorre comentar algo, porque vin así un movimento que comente. E no caso da Deputación de Lugo, a verdade, fixeron un esforzo importante poñendo en marcha perfis en todas as redes. Facebook, Twitter, YouTube, Flickr, que é de imaxes, Instagram, que todos coñecedes, de fotografía, Pinterest, para ir vinculando contidos, e teñen incluso un blog en lingua galega. Neste sentido, bueno, todas estas redes non é que teñan unha difusión extraordinaria, pero teñen un público que consulta aí as súas cousas e pode consultalas en lingua galega. Ademais, estos son redes xerais desas institucións, pero ademais, 2 dos servizos de normalización dispoñen dunha conta propia en Facebook, que son o Concello de Santiago de Compostela, que ten a conta Lingua Galega, e Vigo en Galego, que tamén ten a súa conta. Teño datos por aquí dos recollidos hoxe, a ver se os atopo. O de Santiago de Compostela ten a día de hoxe 1088 fans e o do Concello de Vigo, perdón, o do Servizo de Normalización do Concello de Vigo, 2169 fans. Non é moito e ao mesmo tempo sí é moito, porque hai que pensar que cada unha destas persoas que está vinculada a estas contas de Facebook ten tamén a súa vez a súa rede de amistades, isto é a ventaxa que teñen as redes sociais, obviamente, e pode reproducir contidos destas redes nos seus propios perfís que chegarán cun efecto multiplicador moi importante. Hai que ter en conta que moitos dos amigos destes perfís son xente do ámbito da cultura, son xente do ámbito da normalización lingüística que se encargan a súa vez nos seus perfís persoais de dar difusión a todo o que se colga aquí. Co cal, a multiplicación dos contidos é bastante importante. Ben, a partir de aquí, tendo en conta este universo, empezamos a buscar que campañas de comunicación, normalización, dinamización, se podían atopar a través destes soportes. E a primeira cousa que vemos é que as campañas hoxe por hoxe, comentaremos ao final a modo de conclusión, están bastante segmentadas por públicos, como é lóxico. É dicir, contra as grandes campañas dirixidas á poboación en xeral que se facían antes a través de medios masivos e demais, pois agora tendemos a facer campañas de dinamización moito máis centradas en colectivos específicos, que esa pois é unha das premisas básicas das relacións públicas, das relacións cos públicos, dirixámonos, focalicemos os esforzos en quen os temos que focalizar, onde son necesarios. E un dos colectivos ao que se atende, polo tanto, imprescindible, é a familia e a primeira infancia, é dicir, eses nenos que acaban de nacer ata 6 anos, nos que se produce ese risco importante de perda da lingua ou nos que directamente van nacer nun entorno que fala castelán. De feito, bueno, pois o problema da transmisión é o problema máis grave que ten a lingua. Teño datos tamén do Instituto Galego de Estadística que me chamaron tamén moito a atención, como a Beni. Ano 2013, só un 18% dos rapaces e rapazas de entre 5 e 14 anos declaran que o galego é a lingua na que aprenderon a falar, pero que esa porcentaxe no ano 2003 era do 32%. Falamos dun descenso do 32 ao 18. Eu querendo ser un pouco optimista, non sei se hai ninguén de aquí do Instituto Galego de Estadística, case quero pensar que hai algún cambio na metodoloxía de investigación ou algo que xustifique este descenso, porque non só é neste indicador. Na maioría dos indicadores do ano 2013 ao ano 2003, o descenso é brutal. Entón, é algo que realmente me parece preocupante. En calquera caso, tendo en conta estes datos, pois é bastante obvio que as institucións teñen que facer esforzos especiais centrados neste momento, neste colectivo. E aquí destacan 2 programas, un deles pois estiveron aquí falando ao longo do día de hoxe, non sei se foi hoxe ou onte. O programa que leva máis tempo implantado neste sentido é o dos Axóuxeres da Xunta de Galicia, que supoño que coñeceredes, que é unha iniciativa moi bonita, porque é moi completa, ademais. O que pasa que, bueno, a plasmación que ten aquí no portal da lingua galega pois é mellorable, porque calquera que entre así, de repente dai un pouco de susto ver isto, e tes que chegar aquí abaixo para ver as cousas interesantes que ten o programa. O programa dos Axóuxeres ten materiais desde CDs con cancións para os nenos en galego,
os trianguliños estes que se poñen no coche cando levas un neno pequeno e tal, de neno a bordo, en galego, escolmas de nomes, de xogos, todo tipo de recursos para que os pais poidan utilizar babeiros en galego. Houbo, en algúns anos, cando as nais acudían aos servizos de saúde, as súas matronas e demais, repartíaselle unha caixiña do programa dos Axóuxeres con información sobre os procesos do embarazo, do parto e demais en galego, e todos estes materiais da xeración dos Axóuxeres, de maneira que era unha acción que garantía unha chegada directa ao público obxectivo que se estaba buscando. Hoxe, o programa ten un reflexo na web importante, ten ademais unha vocación de interactividade porque ten apartados para que os pais e as nais, as familias, expresen as súas opinións, para que conten as súas experiencias desde os Axóuxeres, e dispoñen, se non me equivoco, dunha conta de Facebook propia, que a ver se topo por aquí, creo que tamén tiña o dato por aí apuntado, de, 1.238 amigos a día 7 de outubro, é dicir, comunicativamente ten unha certa repercusión. Na mesma liña, desenvolveuse máis adiante o programa Apego, do que xa vos falaron, no que están involucrados, iniciado pola Coordinadora de Traballadores da Normalización Lingüística, e que vai directamente ao afectivo, que ti comentabas xa desde o propio nome. Desde o propio nome do apego, porque a idea non vai vinculada só a unha crianza en galego, senón que vai vinculada a un estilo de crianza. O estilo dunha crianza natural, dunha crianza con apego, desvinculada das prácticas de crianzas típicas que dos anos 70, moito máis conductistas e demais. Pois esta é a idea do programa, que incorpora recursos moi parecidos ao dos Axóuxeres. Arrolos, recitados, xogos, modelos de convites. De acordo, ten tamén opción para que a xente interactúe e ten por aquí, non se me ve, a ver se poñendo en grande, sí, onde está? No, aquí. Vai por aquí. Vale. Para compartir, para que ti compartas a web do apego nas redes nas que ti teñas perfis. É dicir, non é que eles teñan perfis propios, pero ti podes compartir en Facebook, en Twitter, en Google+, en Pinterest, por mail e por todas as demais que queiras, que teñen aquí unha lista inmensa, as cuestións relativas ao apego. Que teñen de vos estes dous programas? Que son iniciativas que van ao terreo das actitudes e que poden resultar de moito interese incluso para aqueles pais que non falan galego. Este é un punto moi importante, porque ao final os pais que falan galego, os dous da parella, normalmente transmiten a lingua. Poden atopar logo problemas na sociedade, problemas na escola, etc. Pero hai unha mínima garantía de transmisión. Pero a cuestión é que sabemos con certeza que a maneira de recuperar a lingua non é só que se transmita dos que xa falan aos que o sigan falando, é que teñen que falar aqueles que non a falan. Ese foi o proceso de destrucción que houve no seu momento e ese sería o proceso que necesitaríamos agora. No seu momento foi por causas sociopolíticas, o feito de que se perdera esa transmisión, e agora pois sería por causas simplemente sociais, pero teríamos que actuar sobre as familias que falan castelán. Estes programas inciden niso. Permiten que familias que son falantes en castelán collan algúns destes materiais e que os incorporen á súa vida. E que incorporen cantigas en galego para os seus fillos, a pesar de que eles non falen galego. Que incorporen pois o babeiro en galego, aínda que eles non o falen. E isto é interesante. Logo hai outras iniciativas dos concellos. O Concello de Ferrol tiña unha do ano 2009, que non sei se atopo por aquí o nome, que era Pequena Longa Lingua, que ofrecía materiais para educadores, para a franxa de 0 a 3 anos. Concello de Vigo pois ten o programa para nenos de menos de 6 anos Pase Niño coa Lingua, que é pois unha especie de xogo, e algunhas iniciativas máis puntuais. E a partir deste primeiro público obxectivo, que sería quizáis o máis relevante, pois claro, está o seguinte. O público infantil xa consciente de 6 anos en diante e o público xuvenil. Aquí tamén hai moitos programas, de algún deles tamén falaste, supoño. O programa Falarredes, da Xunta de Galicia ten actividades de dinamización para todos os colectivos, pero ten moitas pensadas para ese público infantil e xuvenil, sobre todo pois, para facer unha oferta de ocio en galego. Neste programa, o aspecto comunicativo pois, pesa un pouco menos, non dispón de materiais moi específicos, pero sí que ten dúas contas en redes sociais.
de acordo? En Twitter, en Facebook, que contribúen bastante á difusión do programa. Isto é o Galego Campa, que estades por aí atrás, que traballa tamén máis no ámbito da dinamización a través das accións. E, bueno, non me vou a parar a falar moito do Galego Campa porque xa o contastes todo hai un ratiño. Desde a Lingua Latexa, é dicir, desde o programa do Concello de Pontevedra, teñen tamén un paquete de iniciativas para público infantil e juvenil, e logo, pois, hai algunhas outras, por exemplo, o Concello de Coruña tiña un programa moi mal difundido desde o meu punto de vista, polo menos a nivel online, que era Enreda coa Lingua, que consistía en obradoiros e actuacións musicais, que puxo en marcha algún ano. Estos son do Concello de aquí, de Santiago de Compostela. Isto é a iniciativa das cartas de Nadal. É unha iniciativa que se canalizou a través dos colexios nos que os nenos tiñan que escribir cartas de Nadal en galego e tiñan, pois, este era un buzón que tiñan aquí para meter a súa carta. E logo esta iniciativa que me parece moi interesante, que é o conto viaxeiro. O conto viaxeiro é algo que se tendes fillos por aí, pois sabedes que se fai moito nos colexios e demais, e que levan un libro para casa e tal. Bueno, esta idea non é tanto o libro viaxeiro, senón o conto. Entón, a iniciativa consiste en que o conto vai pasando por diferentes colexios e os nenos van escribindo e debuxando o conto en galego. A parte desa actividade en sí mesma, teñen despois unha serie de instrumentos comunicativos para difundilo, como este blog. Un blog no que van dando conta, pois, da folla de ruta, de cada un dos anos nos que se desenvolveu, os colexios polo que foi pasando, un videoconto, falta do ano 2000, van colgando novas relacionadas co conto, e este é a versión editada e impresa do conto resultante. Este é o do ano 2005, Liorta na horta, que a ver se me deixa pasar, que está feito, pois, eso, cos debuxos dos nenos, os seus textos, Queixiño López era un rato, está escrito en letras mayúsculas, que son as letras nas que os nenos aprenden a ler e a escribir agora mesmo, para que teña, para esa idade temperá, pois, xa unha certa repercusión. E pareceme que, bueno, pois, que é unha iniciativa interesante que está aproveitando tamén algunha ferramenta comunicativa para desenvolverse. Estas serían iniciativas do Concello de Ferrol, que agrupaban baixo este lema Medramos co galego no ensino un conxunto de iniciativas e tiñan, o que pasa que a última vez que o fixeron, se non teño constancia mala, ou polo menos que apareza en internet, foi no ano 2010, a Mocidade coa Lingua, que era un festival musical. No Concello de Vigo teñen un conxunto de iniciativas para nenos bastante relevante, moitas delas Comparte o galego con nos, unha lección de cine, ludoteca lingüística, chégate ás ciencias en galego, Vigo literario, incorporan moitos recursos didácticos, sobre todo, para que se poida traballar con eles na aula ou para os pais que queiran utilizalos na súa casa, como, por exemplo, pois este abecedario en lingua galega que teñen colgado na súa web. E sí que teñen algunha iniciativa que trata de utilizar ferramentas moi próximas aos nenos ou á xuventude para transmitir a idea da normalización. Teñen un programa meu que traballa coa toponimia e neste programa meu que traballa coa toponimia desenvolveron un videoxogo que Viaxe ás Covas do Folón, pois no que os rapaces podían apuntarse, pois había premios e demais, e, bueno, pois aproveitas unha ferramenta que é moi próxima, que lle pode interesar porque é un videoxogo, non é un tipo de recurso que lles quede moi lonxano. Tiñan tamén o Camiño da sería a continuación de Pase Niño coa Lingua, xa para nenos de 6 anos en diante, e logo para a xuventude tiveron unha iniciativa que era Duplo R, Duplo R era dúas R's, combinaba regueifa e rap, de acordo? Era unha búsqueda de combinar o tradicional co moderno para intentar achegarnos, neste caso, a un público juvenil, público complicado para chegar a él. E logo tamén se falou hoxe aquí do Club de Debate, esta iniciativa que se está desenvolvendo a través de varios concellos, que está moi pensada sobre todo para público juvenil, coa colaboración dos institutos, para alumnos de secundaria, para favorecer o pensamento crítico e para utilizar o galego tamén como unha ferramenta de pensamento crítico. Hai outros públicos os que se está atendendo con campañas tamén máis ou menos parciais, e un deles pareceme que neste sentido as iniciativas son escasas e o dos profesionais e as empresas. Isto comentábamolo aí fora hai un momentiño. Claro, é difícil acadar unha normalización cando
a maior parte das empresas que desenvolven actividades neste país ou que venden produtos e servizos ou ofrecen servizos neste país o fan só en castelán. Entón, o Concello de Santiago desenvolveu algunha iniciativa para tratar de actuar neste sentido. E a min gustame particularmente este cartel que é do terceiro concurso de proxectos de publicidade comercial en galego. É dicir, é unha actuación do Concello de Santiago para intentar que as empresas fagan a súa publicidade comercial en galego, porque, obviamente, temos constancia da difusión que ten isto de como chega a xente. Pareceme moi bonito o cartel porque, ademais, vai, como dicíamos antes, o afecto. Utiliza palabras moi propias da lingua, chuveirar, borraxar, chubascar, treuar, pingotar, pulpizar, todas moi fermosas, ademais, para reflectir un mesmo significado, pois para decir, será por palabras, non? Se o que nos sobra en galego é palabras para expresar cousas, como podemos non empregar esta riqueza para a publicidade se unha ferramenta de venta tamén moi importante. Incidindo neste mesmo aspecto, aquí teñen os premios Manuel Beiras de recoñecemento á utilización do galego no sector empresarial. Esta campaña non é unha campaña para profesionais e empresas privados, non é para os traballadores da administración. Saborea o galego, a quen lle amarga un 12, para que os propios traballadores das administracións públicas desenvolvan a súa actividade tamén na medida do posible en galego. E, bueno, pois temos esa mesma sensación de búsqueda da afectividade a través do uso da linguaxe. Logo, sigue habendo pois algunhas iniciativas para o público xeral, aquí hai algunhas postas, habería moitos máis. Estas iniciativas tenden a centrarse pois en aspectos concretos, pois, por exemplo, en torno á figura de Rosalía, pois o Alumea a túa lingua, que é un programa do Concello de Vigo, pois ten actividades nesa vía, a Deputación da Coruña o Premio Rosalía de Castro. Esta do Concello de Pontevedra vai dedicada ao público xeral, pero tamén aos comerciantes, e busca precisamente que esa relación, que esa interacción comercial se produza en galego. Novamente aquí empregamos o cartel como un dos mecanismos de comunicación. Proba en galego, merca, agasalla, felicita, pero proba a facelo en galego, total que perdes, non perdes nada. Vas a mercar igual. Porque o galego está sempre con nós, dende sempre, é o noso mellor agasallo. Esta é unha iniciativa que pertence á campaña Activamos os Mercados, aquí en Santiago de Compostela, que trataba tamén de ofrecer, neste caso, accións de dinamización dentro dos mercados, nos momentos de máxima venta. E desenvolveron tamén este concurso de receitas en galego con moito gusto, de Ferrol, dixen de Santiago de Ferrol, do que tiveron como resultado este libro de receitas en galego. Algúnas outras iniciativas que se desenvolveron por aí para públicos máis especializados, algunha campaña que houbo no ámbito do deporte, en Ferrol tiveron unha, hai uns anos, esta é da lingua latexa, o galego parte de ti. E aí tamén, pois, o programa en galego tamén noutros mundos, que se desenvolveu en distintos concellos con diferentes finalidades. No Concello de Vigo tivo unha aplicación pensada para a inserción lingüística en galego dos inmigrantes, como un colectivo tamén especializado, o que cabería prestar unha atención especial. Que mensaxes imos atopando ao longo destas campañas, destes programas? Pois, fundamentalmente, dous tipos de mensaxe, os que falan da lingua e os que falan do galego, de acordo? Son as dúas tendencias que se detectan. E todos eles van a esa búsqueda do afecto. Paseniño, enreda, alumea, latexa, todos buscan termos moi autóctonos, hai moitas palabras en galego, moitas delas parecense máis ao castelán, búscanse termos moi autóctonos que favorezan unha identificación moito máis clara e que sobrepasen esa finalidade meramente informativa para acadar o nivel actitudinal, porque ese é o segundo peldaño do que ti puxeches antes. Nivel cognitivo sería o primeiro, sería simplemente o coñecemento, a información, o nivel actitudinal o segundo, e o terceiro é o nivel da conducta, que obviamente é o obxectivo final desexado, que a xente fale galego. Pero se non acadas primeiro o nivel actitudinal, é moi difícil chegar ao nivel das conductas. O galego campa, igualmente, e logo sempre palabras que buscan tamén a interactividade, a proximidade, a chégate, parte de ti, tratando de fomentar esa identificación. En síntese,
que obtemos aquí? Pois claro, obtemos que cando nos poñemos a analizar o que se está facendo destas institucións, publicidade, no termo clásico non temos, últimamente, parece tamén normal, porque esas campañas publicitarias en televisión, por exemplo, ou en medios exteriores que se fixeron noutros tempos para un público xeral, hoxe teñen un pouco menos de sentido e ten máis sentido esa búsqueda da segmentación de cara a públicos específicos que teñen unhas necesidades concretas e os que, ademais, non se pode chegar da mesma maneira. Neste sentido, é unha boa nova ese uso habitual da lingua galega no contexto de Internet, ese esforzo que se está facendo porque os servizos de normalización teñan os seus espazos e que, ademais, os enchan de recursos que sexan de utilidade para o cidadán. E, por último, esa incidencia na afectividade. Con todo isto, está ben o que se está facendo? É mellorable, porque hai ainda carencias, pero eu penso que está razonablemente ben ao lado da actividade que se desenvolvía hai uns anos. É certo que faltan recursos, é certo que faltan esforzos para que todo isto teña unha repercusión moito maior. Tamén é verdade que estamos nun momento no que é difícil invertir según en que cousas, porque non a ollos de todo o mundo certos, iba a decir gastos, non son gastos, certos investimentos non son xustificables, pero eu creo que podemos estar empezando a ir un pouquiño polo camiño, polo menos do punto de vista do que a comunicación se refire, con todas as carencias, aínda así que poidamos ter e que se queredes despois, pois, vamos discutir. Para aí. En primeiro lugar, eu son Xosé Bamonde, tamén son profesor da Facultade de Publicidade en Pontevedra. Quero dar as grazas tanto á organización como a Beni e digamos que eu centreime na análise de campañas de comunicación desenvolvida dende a sociedade. Está claro que na actualidade estamos digamos, no que algúns teóricos chaman o combate pola atención ou a economía da atención, no que a atención converteuse nunha divisa tan valiosa, polo menos como a que podes depositar nunha conta bancaria. É dicir, hai que aprender a xestionar a atención porque eso vai a permitir acadar un éxito económico e social. Do mesmo xeito que na época medieval os señores feudais podían, digamos, ver sen ser vistos, eso era a súa forma de poder, é dicir, eles subíanse ao castelo e miraban todo o feudo, mentras que os servos non os podían mirar a eles. Pois hoxe en día a xente que ten poder, que ten influencia, pois é xente que é capaz de impor a súa imaxe, é dicir, a que todos temos que ver e, sin embargo, ela non ten por que ver a ninguén. É dicir, hai que seguir a determinada xente en Twitter ou en Facebook, pero esa xente non ten que seguir a ninguén. Entón, ao final, trátase de que hai que facerse visible e despois, indudablemente, non é suficiente con facerse visible, sino que hai que conseguir unha reputación, é dicir, que a imaxe que reciben os nosos públicos sexa valorada dun xeito positivo. Ben, en canto ao que ten eso que ver con galego, temos claro que Galicia non ten unha marca. Non existe unha marca do mesmo xeito que Alemanha. Os coches alemáns, que, bueno, ahora, desgraciadamente, teñen algúns defectos tamén, antes estaban avalados pola marca Alemanha, é dicir, eso, cando un Volkswagen falle, acabarás o mundo. Evidentemente, temos que ir preparándonos para ese acontecemento. En Galicia non existe eso.
Non existe unha marca que respalde nin os produtos galegos nin ningún campo, non? Nin os deportistas galegos, nin quizáis do país non hai. Eso é unha eiva que en parte é porque un dos nosos maiores activos, que sería a lingua, pois realmente non está o suficientemente valorada pois pola sociedade, non? Entonces, vamos a ver se realmente pois hai colectivos que traballan a prol da lingua, como están facendo, se están facendo boas campañas. En concreto, empezamos por un clásico, non? Que digamos, pola Mesa pola Normalización Lingüística, que fai, empezo por campañas que me parecen interesantes, como en galego Festa Rachada, que viña a, digamos, a intentar que as festas do verán pois se contratase a músicos galegos, a grupos galegos, e non as orquestas ou a cantantes, digamos, grandes estrelas no panorama estatal, non? E outra que tamén é interesante, que queremos atención en galego, na que aquí o que busca é, digamos, un argumento económico, non? De si solicitamos unha atención en galego, vamos a ter pois máis postos de traballo en Galicia. Deixando a parte estas campañas, que son destacables, pasei a analizar o que son os comunicados de prensa, non? É dicir, normalmente, para conseguir visibilidade, tens que relacionarte cos medios de comunicación tradicionais, aínda que cada vez máis pois, teñen valor ou peso específico pois, as redes sociais e te podes relacionar directamente co público. Ben, pero o que é a análise cos medios de comunicación, cos comunicados de comunicación que se envía aos medios, a principal forma de trasladar a mensaxe aos periodistas, pois analizando os comunicados que enviou a Mesa durante este ano, 2015, danos un resultado de que un 23%, por si non o vedes dende aí, denuncia de trabas ou de actos feitos polo PP, ou a Xunta de Galicia. Outras denuncias, pois ten un 13%, co cal se chegamos ao 36%. E poñemos relacións internacionais. Eu puse relacións internacionais, pero é simplemente que cambiaron o sitio onde se queixa ou se denuncia. É dicir, en realidade son denuncias ante a ONU ou ante a Unión Europea, co cal xa nos achegamos prácticamente a preto do 50%. Vale? É dicir, que cerca do 50% dos comunicados que fai a Mesa é de denuncia. Ben, aí poño algúns exemplos, a Mesa, algúns titulares. A Mesa lembra as súas obrigas co galego ao Consello da Xunta e nomeadamente ás novas conselleiras e conselleiros. Estes son todos do último mes ou un mes e medio, non? Se é de alguén da Mesa, non lle collas que non que vamos. Pero cóllelle ti, sí, no dille, no está. Te dijo que iba a venir aquí, pero no. Tú verás. Entonces, bueno, sigo cos titulares. Feixóo lanzou a pedra contra o galego e agochan, é unha metáfora, non é que ande a pedradas, Feixóo. A Mesa considera inadmisíveis e vergoñentas as declaracións do Conselleiro de Educación e Cultura, Román Rodríguez. A Xunta non tomará medidas no caso da humillación a unha nena por falar galego no campamento de Casas Novas. Ben, vamos a deixar un momento, hai bastantes noticias de denuncia, entonces vamos a mirar Prolingua, non? Porque, a ver, que fai Prolingua? Bueno, pois Prolingua xa non anduven con tanta
mirando, digamos, tanta relacións internacionais ou tanta distinción, entonces vemos eso, o contido de denuncia é un 44%, e o contidos positivos ou propostas, digamos, non a metade, pero está bastante lonxe, non? É dicir, que se poden sacar unhas conclusións, non? Quer dicir que unha estrategia comunicativa basada nestas dúas principais organizacións que defenden o galego, pois unha estrategia baseada na denuncia continuada acaba converténdose nunha comunicación basada na queixa, non? A queixa é presentar ao galego como unha víctima, o que acaba restándolle realmente potencialidades á lingua, non? Porque digamos, esa comunicación basada na queixa acaba causando fatiga, cansanzo, pasividade e indiferencia, é dicir, parece que non se avanza, que non hai melloras, que non, incluso irritación, porque chega un momento en que parece que a culpa do cidadán, non? É dicir, que eu non digo que non haxa que facer estas denuncias, non? Evidentemente, hoxe mesmo, entre onte e hoxe, se denunciou ambas organizacións, ademais, un caso moi grave dun colexio na Coruña que prohibían aos mestres falar en galego, non? Entonces, está ben que haxa esa denuncia. O que eu cuestiono, digamos, e que eu creo que debería tamén cuestionar estas organizacións, é ese peso digamos, de denuncia fronte a outras, digamos, propostas ou alternativas de, bueno, de estar o positivo, de resaltar as cousas que se van facendo ben, os logros que se van acadando, non solamente sinalar aquelas cousas o que se fai mal ou que xeralmente, ademais, se acusa sempre a Xunta o OPP, e a Xunta e o PP levan 30 anos facendo o mesmo, máis ou menos, a mesma política. O que a mí me parece grave é que a Mesa leva non 30 anos, pero si 20 ou 25, polo menos eu son da Mesa dende hai 20 anos, socio, quero decir, é a mesma comunicación tamén dende a mesma, é dicir, simplemente cambias na nota de prensa Fraga por Feijóo, e váleche perfectamente, quer dicir, bueno, está ben, non sei, eu creo que habería que reflexionar, non? Porque na páxina da Mesa, hai que somos 4.000 socios, e cando eu empecé, hai 20 anos, a principios dos 90, xa se falaba de 3.500, quer dicir que, a ver, medrar, non son datos espectaculares, evidentemente, a denunciar está ben, pero tamén socios conseguir unha masa social importante tamén por un lado, axúdache ao financiamento, que sen cartos non se fai nada, e por outro lado, dache unha legitimidade, non? Entonces, bueno, tampouco son tan malos, quero dicir que vamos a deixar clara, ou non somos tan malos, porque eu tamén son da Mesa. Outras iniciativas, bueno, o mundo empresarial xa quedou claro que é dos que menos presencia ten do galego, pero temos unha iniciativa que é Galeguizar Galicia, é dicir, ten unha serie de asociacións, a Fundación Enrique Peinador, sobre todo, que, bueno, fan unha serie de campañas a favor da etiquetaxe en galego ou da utilización do galego no ámbito xurídico. Non está moi actualizada, pero aquí temos un problema de naming, que se chaman os teóricos, ou de nombre, non? É dicir, Galeguizar Galicia. A min, claro, vem a imaxe de Bert
asústame un pouco, non? Que dicir, bueno, vamos a españolizar Cataluña, vamos a galeguizar Galicia. A ver, temos que gastar cartos en comunicación e buscarlle un nombre que non pareza que estamos obligando a xente a ser máis galegos do que son. Para min, estáse casi dicindo que hai que obligar aos galegos a ser galeguizados, non? Pois, eu creo que hai que tamén respaldar esta iniciativa, pero vamos a buscarlle un nome máis aceitado, ou máis afectivo. Bueno, xa un pouco, despois de meterme con Media Galicia, pois vamos a intentar ganarnos un pouco de os solidarios, non? Pois, bueno, pois, afortunadamente, aquí temos as principais organizacións galegas do que é o terceiro sector, que é a Asociación de EAPN Galicia, que, digamos, sería o ámbito de acción social, que son os que traballan, digamos, con persoas en risco de exclusión social ou en pobreza ou que teñen algún tipo de discapacidade, que, como vemos, pois utiliza o galego nas súas comunicacións de xeito habitual e que tamén as organizacións maioritariamente tamén utilizan o galego. É a coordinadora galega de ONGDs. Pásame unha nota dicindo, bueno, que estaba facendo moi ben. É para darme ánimos, evidentemente, non. En realidade é que, bueno, que hai un plan de fusida que exactamente non sei como é, pero, bueno, non hai problema. Está todo controlada. Bueno, as de desenvolvemento, que son as organizacións que traballan fora, non? E que tamén, é dicir, que traballan na solidaridade, pois, nos países do tercer mundo que tamén utilizan entonces, bueno, vou a intentar alixeirar. Hai outras iniciativas, aquí vemos un grupo en Facebook, Vivir o Galego, Vivir en Galego, que tamén é iso, unha boa iniciativa. Gústame o Galego, que tamén aí se ve que é moito máis atractivo que eu que penso que galeguizar Galicia, non? Al final, pois, bueno, Gústame o Galego pode o facer todo o mundo, pode o de galeguizar, pois, queda un poquinho máis. O Twitter en galego, que tuvo moito éxito e conseguiu pois que ao final dispoñamos dunha conta de Twitter en galego, que está en versión beta, o sea que vos animo a... Eu tamén teño Twitter en galego, quer decir, teño Twitter en galego. Estou entre os 12.891. Como ves, tampouco é que seamos unha maioría, pero, bueno, home, para unha papatoria ainda xuntamos xente. Despois, bueno, son datos do propio autor desta iniciativa, pois cales son as principais contas que teñen o Twitter en galego e con máis seguidores. Bueno, aquí vemos quenes son. Despois tamén, bueno, en canto no ámbito político, pois xa supoñedes que os que teñen a conta Twitter en galego pois son a xente do BNG, de Anova e de Compromiso por Galicia, a xente do PSOE e do PP, bueno, de Cidadáns, pois son de castelán, non? La lengua común. En deportes está claro, porque, claro, a ver, eu son do Depor, é unha desgracia como outra calquera, pero hai gente del Depor fuera de Galicia, entonces hai que tenerlo en castellano, pues non vayan a pensar que somos el Barça. Entonces, o único que destaca o único que ten de fútbol ou baloncesto a conta en galego é o Obradoiro, que leva unha
licenciada ou titulada na nosa facultade, pois leva a súa comunicación. O sea que, en conclusións, para deixar de tempo, a capacidade de cambio non está na comunicación da queixa, pero tampouco está nas iniciativas atomizadas, é dicir, as iniciativas illadas e que se basean no voluntarismo, pois non hai que traballar en rede, hai que ter unha presenza continua en todos os ámbitos. E eso, nada de política de queixa, senón pois dunha visión positiva do galego, que ademais non impide a crítica, non sei se ledes, pero é sobre o feito de, bueno, unha rapaza de Vigo, un sitio moi bonito, onde o galego está aí gañando postos, pois non negouse a ir con un compañeiro, ou vamos, no mesmo coche que con alguén que lle falaba galego porque se iba a perder, ¿no? Porque ella lo hablaba, pero, digo, lo entendía, pero no lo hablaba, entonces quería buscar a alguien que sí, no lo hablo, pero no lo digo, lo entiendo, pero no lo hablo, es algo que, o no lo doy hablado incluso, si son realmente castellanas desde joven, ¿no? Bueno, vemos que aí simplemente ca ironía, a mí gusta decir coa retranca, pois tamén se pode facer crítica e dunha forma moi amable, non? Menos mal que encontrei a alguén como yo, por pouco tengo que ir a Ourense, con un tipo que hablaba el gallego, non? Quero dicir, por exemplo, Luís Davila, que é quen fixo este chiste, o gráfico, pois ten 50.000 seguidores en Facebook. Todas as iniciativas anteriores a Mesa e máis Prolingua non chegan aos 50.000 seguidores. Quero dicir que... Entonces, creo que a retranque e a música poden ser un bo camillo, porque se trata iso de construir vínculos entre as persoas e a lingua baseadas no afecto e na simpatía, vale? Eu poño aquí un pequeno vídeo que creo que... 1, 2, 3, ¿Dónde vas con el gallego? Es un falar provinciano, el inglés o el castellano. Mejor para topar empleo, lo siento, yo no me afago a esa lengua del galego. Luchemos contra el gallego, comandante Gloria Lago. Sí, cos que queirades escoitar, eu creo que... A mí es que non me dá xeito. A canción realmente eu creo que paga a pena escoitalo. Xa perdín a miña... Se escapou. Xa estamos fora de tempo. Xa estamos fora de tempo. Bueno, eso. máis retranca, menos queixa, e ao final, pois, trátase de que a xente reflexione e que, bueno, fagan, cada un que faga o que poida. Vale. Poñeche. Non trouxen. Perdona. Eu veño a peito descoberto. Intentarei ser tamén así o máis áxil que poida, porque xa imos fora de tempo e eu creo que tamén o máis interesante é que poidamos confrontar pareceres, non? Non hai tempo, dice Beni, que tampouco para confrontar moito máis. Entón, a miña presenza aquí viña a raíz da miña etapa académica na Universidade de Vigo, na Facultade de Comunicación de Pontevedra, da que saiu como proxecto fin de carreira un estudo a respeito
da política lingüística da Xunta de Galiza e a publicidade institucional, non? O que fixemos man a man, Beni e máis eu, e o Centro de Documentación Sociolingüística de Galiza, foi, grazas a que eles fixeron todo o arquivo desde 1984 até os nosos días, foi un estudo, un análise, unha revisión de todas as campañas de publicidade institucional que se botaron a andar desde os distintos departamentos e áreas non encargados dentro do organigrama da Xunta de Galiza da dinamización e da normalización de usos da lingua galega, inicialmente desde a Dirección Xeral de Política Lingüística e con posterioridade da Secretaría Xeral de Política Lingüística. Este traballo partía dun análise de contexto, tampouco me vou a estender moito, partíamos non da análise da realidade sociolingüística da Galiza, que é evidentemente unha realidade diglósica na que existen, cohabitan no mesmo territorio, na mesma formación social dúas linguas, hai unha que predomina sobre a outra por unha razón de prestixio, polo tanto a propia, a nosa, a originaria, fica desprazada en determinados ámbitos, espazos e contextos por unha razón, xa digo, de prestixio. Logo que nos atopábamos era un marco xurídico non que pretende reverter esta situación e que nace a partir do Estatuto de 1981 coa promulgación da Lei de Normalización Lingüística en 1983, mais tamén nesa análise de contexto que víamos que debido á realidade política que atinxe o noso país, todo o marco xurídico que se foi promulgando a respeito da lingua galega deriva directamente da Constitución Española de 1978 e, polo tanto, garante, ou cando menos de maneira formal, respecta ao noso dereito a falarmos a nosa lingua, mas non a obriga de termos que coñecela. Dentro desa breve análise de contexto, como debería facerse en calquera análise ou plan de comunicación, o que fomos é o noso obxecto de estudo, que eran precisamente esas campañas de publicidade institucional que se foran desenvolvendo desde o ano 1984. Non sei se lembrades aquela campaña Fálalle Galego, non, no que se vía unha fotografía a través dunha fiestra, unha nai coa súa crianza e invitaba a que usase a lingua propia do país a esa nai na crianza da súa filla ou do seu fillo. Non? Pois, a partir desa primeira campaña até o ano 2011, que foi cando nos sacamos adiante o noso proxecto de carreira, pois o que víamos, o abeiro precisamente desas estatísticas das que xa falaron as persoas que me precederon, elaboradas polo Instituto Galego de Estatística, é que moi lonxe de cumprir cos seus obxectivos, a realidade sociolingüística do país non é que se estancara, é que íamos costa baixo e sen freos, non? A realidade era que cada vez menos persoas se declaraban utentes habituais, falantes habituais da nosa lingua, até o punto, non o víamos no ano 2011, cando fixemos o noso traballo, pero sí que o coñecimos a posterioridade, non, con eses dados que se fixeron públicos en 2014, pois até o punto de que a maior parte das persoas que se atopan nunha faixa de idade entre os 15 e os 30 anos, pois non usan prácticamente nunca, nin de maneira habitual, a lingua propia. Entón, a conclusión que nos facíamos desa avaliación das campañas de publicidade institucional é que non serviran, non cumpriran cos obxectivos que tiñan marcados, que neste caso era promover unha normalización de usos da lingua galega e que, polo tanto, a súa efectividade pois era máis ben limitada e virtual. É dicir, non se cumprira en ningún caso cos obxectivos. E cales eran, na análise que nos facíamos, as causas que desde un punto de vista comunicativo nos atopábamos para que non fosen efectivas esas campañas. A primeira, algunhas xa se foron deitando riba da mesa ao longo das exposicións anteriores. Eran que nun primeiro momento, sobre todo desde o ano 85 ao ano 2005, as campañas se reduciran prácticamente a accións que tiñan unha vontade normalizadora, non tiñan unha vontade primeiro formativa, dar a coñecer a nosa lingua, despois unha vontade correctora, que usásemos a nosa lingua de maneira normativizada, e despois que se instase, non, de alguna maneira, a aumentar a produción de traducción en lingua galega. Todas as ferramentas, as accións e os materiais que se disponibilizaban nesas primeiras campañas, xa digo, dende o ano 84-85 até a chegada
ao goberno da Xunta dunha forza diferente que non fora o Partido Popular, pois eran tradutores, correctores ortográficos, non sei se vos acordades dasquelas campañas que eran pois pósters onde se ampliaba vocabulario sobre seres vivos, sobre as partes do corpo, as plantas, as árbores, ían todas moito nesa liña. Despois, outra das eivas ou das causas polas que nos entendíamos que desde un punto de vista comunicativo non se cumpriran os obxectivos desas campañas era que se trataban de accións moi dispersas, moi esporádicas e, sobre todo, con un carácter moi xeral. Ao contrario do que dicía Mabel na súa intervención, que as campañas comunicativas deben tender sempre a procurar un público obxectivo ao que dirixirse, de acordo tamén con as particularidades deses públicos en función dos obxectivos que nos marquemos nesas campañas de comunicación, pois ían moi dirixidas ao público en xeral, sobre todo nos primeiros anos, non? Tanto a Dirección Xeral como a Secretaría Xeral non buscaban actuar sobre públicos moi concretos ou moi específicos, senón que nos animaban a todas e a todos en sentido moi amplo a unírmonos ao exército de galegofalantes, pero non estaban dirixidas de maneira concreta a ese target ou público obxectivo ao que procuraban incidir. E, sobre todo, canalizábanse moitísimo a través do ensino público, non? Esa foi unha grande batalla e unha grande conquista que foi introducirmos a lingua galega no ensino regrado. Logo podemos falar da aprobación do decreto 79/2010 e como se botou por terra todo o que andivéramos durante os anos anteriores, pero nun primeiro momento usouse ese ensino regrado como vehículo tamén para canalizar estas campañas de normalización lingüística. E logo, para alén da análise de contido, nos centrábamos un pouco nesa análise de cales eran os soportes e canles que se empregaban para difundir esas campañas de comunicación institucional, o que víamos é que se reducían prácticamente, pois dunha banda o soporte gráfico, non? Era sobre todo cartelería, dípticos, trípticos, logo cando xa pasou o efecto 2000 e comezamos a subirnos ao barco do digital, pois tamén comezaron a editarse CDs e outros materiais de contido máis digital, pero basicamente era iso, un soporte moi gráfico e merchandising, non? Pois bolígrafos ou libretas, o que fose, non? Crachás ou xogos, pero eran prácticamente soportes moi convencionais. Nos o que detectábamos na altura, cando desenvolvimos este traballo, era que a chegada ao goberno da Xunta do bipartito marcara un punto de inflexión a respecto de como se concibía a comunicación en materia de política lingüística, polo feito, sobre todo, de que se lanzou unha campaña integral, neste caso, non sei se vos lembrades da campaña E Logo. A partir dela dirixíanse ou focábanse as accións en función do público, pero todas englobadas arredor dunha mesma mensaxe, non? Que ademais intentaba por primeira vez, e iso sí que o detectábamos na análise de contido das propias mensaxes, daba un xiro tamén a cal era a mensaxe que lanzaba a propia administración pública, o propio goberno galego, e era moito máis positivo, como dicía agora Manuel tamén, non? Intentaba de alguna maneira modernizar as campañas de publicidade institucional e, sobre todo, darlle esa frescura, ese ar de utilidade que ten a nosa propia lingua. En síntese, cales eran as conclusións que nos facíamos? Ese proxecto tiña, ademais, visos, non? De contribuir de maneira humilde desde o pequeno espazo que nos ocupábamos a marcar unha prospección cara ao futuro, non? Cales eran, desde a perspectiva comunicativa, o camiño que debíamos seguir, ou cando menos que nos entendíamos que debía dirixir a política lingüística e a comunicación da Xunta de Galiza en esta materia para conseguir un obxectivo básico, era decir, a beiro dos datos e da realidade sociolingüística que atinxe o país, nos o que detectamos é que as persoas non falan galego por unha razón básica, e é que preexisten, reprodúcense de xeración en xeración unha serie de estereotipos, prexuizos, que establecen freos á hora de incorporar novos falantes ou utentes habituais á lingua galega. Entón, entendíamos que non servía de nada concibir a publicidade institucional da Xunta de Galiza única e exclusivamente dende unha maneira un tanto reduccionista, senón que era obrigado comezar a concibir a comunicación que emana da Secretaría Xeral de Política Lingüística e de toda a administración autonómica dunha maneira integral. É dicir, nós temos que dirixir esa publicidade e esa comunicación con un obxectivo moi concreto, e é cambiar hábitos
cambiar condutas e, de alguna forma, tamén introducir cambios nas actitudes dos falantes. De iso tamén se falou con anterioridade, non? E para iso era preciso concibir de maneira integral a comunicación, non exclusivamente a través da publicidade, senón a través de outras moitas iniciativas e accións que sí que se foron desenvolvendo con anterioridade, que xa comezaban de alguna maneira a aparecer nesa primeira campaña da que vos falaba antes, de Logo, pois, por exemplo, co programa de Axóuxeres, ou con outras iniciativas que, aínda tendo un mesmo paraugas, que era el Logo, non era aquela estrategia en sentido amplo, sí que intentaba ir segmentando os públicos e actuando sobre eles de maneira específica. Neste sentido, nos propuñamos a necesidade, porque a publicidade e a comunicación se concibe así, a necesidade de desenvolver un plan de comunicación integral, que ben podía servir aquel plano de normalización lingüística que se aprobou no ano 2004, que quedou metido nun caixón e máis ninguén se acordou máis que para bater sobre el. Non ben podía servir ese primeiro plano de normalización lingüística como unha ferramenta sobre a que comezar a traballar e a artellar toda esa estrategia de comunicación integral, que ao noso entender debía xirar de maneira combinada, xa digo, desde unha perspectiva integral en tres ámbitos, non pivotar en tres ámbitos. O primeiro era a formación. É unha obriga coñecer para poder exercer o dereito a falar. Os datos do Instituto Galego de Estadística tamén demostran que hai cada vez un maior coñecemento da lingua galega. Eu teño tamén as miñas reticencias a respecto diso, porque son nomeadamente percepcións autoavaliativas. Eu cheguei a coñecer na universidade, eu veño da Ribeira de Piquín, na montaña de Lugo. Eu, cando me soltaron ali en Pontevedra e coñecín persoas de Vigo, e non é que eu teña nada en contra de xente de Vigo, descubrín que había persoas da miña idade que non sabían falar galego directamente, ou que escribían con unha capacidade moi limitada a súa propia lingua. Eu era a primeira vez que tiña contacto con ese perfil de persoas, porque eu veño dun ambiente monolingüe en galego, que tiñan que ir nosos pais á escola para falar cos profesores a ver se podían obrigarnos de alguna maneira, polo menos na aula de lingua castelá, a falar en castelán, só para comprobar que sabíamos falar o outro idioma, non? Eso dunha banda, non? Coñecer para exercer, e polo tanto, e isto é unha cuestión política, pero a comunicación tamén ten esa vertente, cumpriría derogar ese decreto 79/2010 para reincorporarmos a lingua galega ao ensino regrado e que non teñamos a situación tan paradóxica que nos atopamos neste país, que temos prohibido, por exemplo, impartir determinadas materias na lingua propia. Se queremos reverter eses estigmas, eses estereotipos e eses prexuizos, pois o primeiro é por garantir que a mensaxe que chega a nosa xente é que a lingua é útil e que, polo tanto, física e química pode ser impartido en lingua galega porque non ten ningunha eiva a respecto con calquer outro idioma. Iso por esa banda, non? O segundo eixo arredor do que debería pivotar esa estrategia de comunicación é a sensibilización e a dinamización, un pouco na liña do que falaba agora Xosé Manuel, non? Non tanto victimizarmos o idioma como polo en valor. Polo en valor porque é útil, porque é diverso e porque ten todas as competencias de calquera lingua para poder servir para comunicarnos e proxectarnos cara fora. Eu creo que hai, ademais, que nos últimos anos se ten falado moito diso, hai unha estrategia moi interesante que é trasladarmos a nosa poboación que coñecermos a nosa propia lingua e usármola de maneira habitual nos abre a porta a un mundo inmenso que é a lusofonía. Iso permítenos xogar moito coa valorización do idioma e, sobre todo, coa súa utilidade. Podería servir para vertebrar ou definir unha estrategia comunicativa que nos permita arredar a lingua galega de todos eses prexuizos, estigmas e estereotipos de que non serve máis que para falar, tradicionalmente sempre se dixo ás vaquiñas ou no seu defecto só a poboación que vive dentro das fronteiras da Galiza, non? Por último, e xa tamén remato, o que entendíamos é que a máis desa formación e a máis desa sensibilización e dinamización exixe calquera estrategia de comunicación e máis aquela que emana dunha administración pública que se regule de alguna maneira, pois se artellen a través tamén da propia legislación accións e iniciativas que se dirixan, pois, por exemplo, a ese sector empresarial que carece absolutamente de
campañas e de iniciativas e accións específicas que pulen pola lingua galega nese eido ou en tantos outros como pode ser no que eu actualmente traballo, como son os medios de comunicación. Non? Un axente de socialización tan importante como son os medios de comunicación de masas, atopámonos que a presenza da lingua galega non é que sexa residual, é que é marxinal absolutamente. Non? Como pretendemos pôr en valor un idioma cando acendemos a televisión ou poñemos calquera emisora de radio e casi é unha lotería que poidamos atoparnos algunha persoa falando ou difundindo unha mensaxe en lingua galega. Ese era un pouco o traballo que nos desenvolvíamos naquela altura, no ano 2011, que animamos moitas veces, sobre todo Benia, que alguén continuase con el, porque é un ámbito de traballo, sobre todo no terreo da investigación, moi interesante, pero que ademais podía contribuir, pois, de alguna maneira, desde o ámbito da comunicación, pois, a pular por defender o que é noso, non? Que é o idioma. Mais nada. Obrigada. Vale. Xa estamos fora de tempo, son as 8:05. As cousas están moi difíciles, pero se lle facemos caso á publicidade, hai publicidade boísima. Impossible is nothing é o que tedes aquí e despois hai un ao final que é se nada é imposible, se estamos aquí todos xuntos, pois podémoslo poñer así e podemos facelo, se lé, podemos facelo. Está moi mal, pero estamos aquí todos xuntos e como estamos todos xuntos, non sei se visteis a miña mensaxe para un colega de departamento que cambiou as cousas moito para peor e necesitaba poñelo e ides ver un spot para que vexades como podemos facer as cousas de ben, se queremos. Así que son 28 segundos, ou seja que... Bueno, hai que esperar a publicidade. It's smarter to travel in groups. É máis inteligente viaxar en grupos. Xuntos podemos, así que xa o dixo alguén outro por aí. Creo que lle vamos deixar xa a mesa a Rosario Alves para que despida isto. E gracias a todos pola atención. Ben, chegamos ao final. Chegamos ao final que supoñemos que será unha continuación, en calquera caso, non? Creo que nesta edición 17ª, cando menos o obxectivo xeral de todos os encontros que foi xuntarnos, vernos, rearmarnos de alguna maneira, intercambiar ás veces experiencias, ás veces entusiasmos, ás veces decepcións, desexos, urxencias, etc. Por lo menos iso cumprímolo, non? En calquera caso, se acertamos co sentido que lle quixemos dar e acertamos con lograr uns encontros que fosen da vosa satisfacción, saberémoslo máis polo miúdo cando vexamos a resposta aos cuestionarios de avaliación que vos pasamos, que é para nós algo máis que un requisito ou unha formalidade, porque realmente, como dixen no día de onte, nós fixemos estes encontros pensando, sobre todo, no interese que poidan ter as persoas que traballan tanto na normalización lingüística como na dinamización lingüística.
Por tanto, esperamos as vosas opinións, os vosos comentarios sobre como foron estes encontros. Nós, na nosa ingenuidade, os que os organizamos, estamos moderadamente satisfeitos, porque houve unha gran resposta de público, un público que, ademais de ser, en algúns casos, público que é fiel aos encontros e que teñen xa nestes encontros unha cita periódica, vemos que tamén se incorporan caras novas en todos os sentidos do termo, e, por tanto, realmente, pois, tamén para iso para nós tamén é un estímulo e unha satisfacción. Coincidindo con estes encontros, con esta 17ª edición, soubemos hoxe que tamén era os 17 anos de Calandraca, e, por tanto, vai a nosa felicitación tamén a eles, porque non solamente son os nosos convidados regulares, senón que supoño que todos coincidimos e que son un orgullo para todos nós. Por tanto, 17 anos de vida de Calandraca, esperamos moitos máis para eles e esperamos que dentro de 34, de 57, etc., sigamos celebrando xuntos este aniversario. Habería que facer unhas conclusións moi apresuradas que eu espero poder facer con máis demora xunto cos membros da comisión organizadora nos próximos días. Pero se tivera que escoller algunhas frases para que poida resumir desde o meu punto de vista persoal todo o que foron ditos nestes días, eu salientaría algunhas liñas en concretas. Unha, e creo que é importante, non é unha novidade, pero tamén reiteralo, é o do traballo colaborativo, non? Da necesidade de cooperación que moitas veces é, digamos, horizontal entre servizos ou entre, digamos, equipos que se moven máis ou menos no mesmo ámbito, pero, sobre todo, a necesidade de relación e cooperación entre os que están no ámbito do ensino, cos que están no ámbito local en distintos niveis, tanto o supralocal como o local directamente, e, como tamén se puxo aquí de manifesto, con asociacións ou outras entidades que se moven no ámbito local, ás veces nun ámbito que é menor ou é maior que o Concello e cos que habería que establecer algún tipo de vinculación para traballar xuntos, para traballar en rede, porque todas as experiencias que aquí se mostraron, todos os pareceres de persoas que participaron desta maneira, mostran que non somente é máis eficaz en todos os sentidos, senón que axuda a ter mellores resultados no sentido que os esperamos, non? E salientouse tamén a transversalidade, a necesidade de que a normalización da lingua non fose un feito illado, non estivese nun gueto, non fose excesivamente explícita como algo que procede dun determinado sector da administración e dirixido de maneira excesivamente focalizada, casi sempre, cando é así, vai dirixido aos que xa estaban convencidos de antemán, senón máis ben que sexa digamos que ligada a todas as outras accións que teñen que ver tanto coa atención aos ciudadanos como con todas as políticas públicas que se deseñan de distintas instancias, non? E nesa liña tamén foi recurrente esta ligazón, como acabamos de ver agora na última mesa, pero non só, creo que foi recurrente ao longo deste día e medio que estivemos xuntos, traballar apelando aos afectos, á ilusión e á implicación de todos os demais, máis que a que reciban de nós unha receita de cumprimento, senón máis ben que se sintan estimulados para traballar na dirección correcta, con afecto e con ilusión e con esperanza. Tamén creo que unha das liñas que habería que salientar é que a escolla da práctica lingüística e a escolla da lingua non é, aínda que ten moito de participación do que un quere facer, tamén ten do que un pode facer e que, por tanto, non hai que deixar que recaia nos cidadáns individuais a responsabilidade de que a normalización avance.
Por tanto, algunhas das consignas que se difunden e que, en última instancia, fan recaer nos cidadáns a responsabilidade de que non avance, habería que intentar invertilas, porque se non se deseñan boas políticas públicas, pois, o mellor, ou hai impedimentos ou, cando menos, hai inconvenientes para que iso sexa da maneira esperada, non? E, en última instancia, xa para rematar, creo que tamén se puxo de manifesto que as políticas que se deseñen, os programas que se deseñen, as accións que se deseñen, non poden recaer exclusivamente no voluntarismo e na boa vontade duns e outros. Necesítanse persoas expertas, non? Nós oímos estes días aquí a persoas expertas en distintos ámbitos. Agora mesmo acabamos de escoitar a persoas expertas desde o ámbito da publicidade e das relacións públicas, expertos en sociolingüística, expertos en psicolingüística, etc. Tamén expertos en normalización lingüística e expertos en dinamización lingüística. Por lo tanto, creo que tamén algo que se apelou durante estes 2 días aquí é a necesidade de reforzar os servizos de normalización lingüística, de reforzar esa rede e de intentar impulsar que nas distintas instancias da administración local se pule por completar e por reforzar a rede de equipos de normalización lingüística e tamén, porque non, equipos de dinamización lingüística. Creo que as dúas cousas son necesarias, non hai por que quedarse con unha só, as dúas poden ser necesarias, pero en mans de persoas expertas que podan adquirir unha especialización progresiva neses campos para que o seu traballo redunde millor en beneficio de todos os demais e en beneficio da lingua galega en definitiva, non? Creo que estas 4 ou 5 liñas que acabo de expoñer, no meu modo de ver, resumen as liñas principais que se expresaron aquí, pero en calquera caso, como digo, non deixan de ser unhas conclusións de urxencia que espero que os meus dedicados e comprometidos compañeiros da Comisión Técnica do CDSG que axuden a poñer con maior complexidade conceptual e tamén con millor, digamos, redacción lingüística máis por extenso nos próximos días que faremos públicas. Gracias a todos pola vosa presenza, reitero todas as grazas que din o primeiro día e grazas tamén aos que aguantastes aquí hasta o final, os que nos están seguindo a través de internet e convoco-vos para abril de 2016. A Comisión Técnica decidiu que era mellor mes o mes de abril, despois da Semana Santa, digamos, con entusiasmo aínda da primavera no ambiente e non na morriñada de comezo do outono. En calquera caso, quedades convocados para abril de 2016, esperamos cumprir con o noso calendario, somos xente de fiar, e aínda non sabemos sobre que. Esperamos as vosas suxestións que vos pedimos que entregarades na folla que é na carpeta, pero tampouco nos opoñemos a que nin a idea que lanzou Alba de que se pudera a través dos grupos que están establecidos lanzar máis ideas ou que nos fagades chegar, polo medio que queirades, a calquera de nós, a propio CDSG, as ideas que se vos ocurran daqui a lá. Non imos esperar a mes e medio antes das próximas xornadas, nós comezamos a traballar agora mesmo para preparar as xornadas do ano que ven, non pensedes que nós improvisamos nada, xa digo que somos xente seria de fiar. Entón, todas as ideas que se vos poden ocurrir, nós intentaremos analizalas e facer para o ano que ven uns encontros que sexan do vosso interese e do vosso agrado. Grazas de novo. Non, pero xa dixe. Perdón, antes, pensei que xa dixera, cando falei de que celebramos os 17 anos xunto con Calandraca, quería tamén dicir algo, e é que hoxe, coincidindo cos encontros, inauguramos un novo recurso que tendes no portal do Consello, son recursos sobre a transmisión lingüística
É algo que elaborou o CDSG e que está a vosa disposición xa pública a partir de hoxe.